No, pero poquita útil no. Pero... No hay que estar, pero ¿sabes lo que noto? Es que si yo estoy muy bien, no voy a hacer, tienes que creer que el volumen Bom, boa tarde, pois para os que non me coñezades, me chamo Manuel López e estou aquí en calidade de secretario legal para presentar e introducir un poquinho o libro que temos aquí diante, que se chama Falar a Gañar. Antes do máis, agradecer aos presentes que tiñan pensado que era un bo plano para esta tarde, o día de novembro, do mes de novembro, perdón, porque, bueno, pues, teníades vontade de prestar atención aquí o que van a intentar explicar esta xente. Vou ler moi brevemente unha biografía do coordinador do libro, Manuel César, que está máis a miña esquerda, e despois de Xosé Ramón Pichel Campos, que está inmediatamente aquí á esquerda. Manuel César Vila, nado no barrio compostelano de San Lázaro, no verán de 1967, foi tesorero da GAL, eleccionou aulas de administración de empresas no IS de Macías ou Namorado de Padrón. Con 14 anos comezou a colaborar na asociación de veciños do barrio e uns anos despois, os máis jóvenes constituíron a asociación xuvenil. Daquela altura, apelouse a política e nacionalismo galego e uns anos máis tarde a CIGA. É licenciado en Ciencias Económicas pola Universidade de Santiago de Compostela e anos despois tirou a licenciatura de Administración e de Dirección de Empresas, así como diploma de Estudios Avanzados en Economía, tamén na mesma universidade. Na actualidade fai parte do Consello Federal da CIGA Ensino da súa executiva na comarca de Compostela, así como membro do Consello da GAL. Xosé Ramón Pichel Campos, nado no 72 na cidade de Compostela, ao terceiro día exilouse a través de Vigo, en Vigo. Gosta desde manía dos computadores e das linguas. Enxeño informático pola Universidade da Coruña, cofundador da Plataforma polo Galego na informática no ano 1994. E actualmente director do I+D, da empresa Imagina Software, do que foi un dos seus fundadores no ano 1997. Tenta realizar artigos sobre relacións entre sociedade e tecnoloxía da información para Bravinet, Novas de Galicia, Libros Galicia, OSE e a revista electrónica Omnibus. Tamén ten publicado varios artigos sobre tecnoloxía no campo dos computadores e coautor do libro O Galego unha oportunidade, Gallegos unha oportunidade, con Palentino Vélez Pasén. É membro de diferentes organizacións en defensa da lengua. Acredita na sociedade civil. Ben, pois estes son os dous palestrantes que vamos a teros aquí. Eu simplemente, de un xeito moi breve e moi esquemático, ainda onte rematei de ler o libro. O libro está eu diría case de brutal actualidade no contexto que está a vivir agora mesmo a nosa lingua. Non sei sabedes que fai uns meses aprobou a iniciativa parlamentar Manti Paz Andrade, na cal implementa o estudio e o ensino do portugués na Galiza. Foi asinado por 17.000 persoas. Este libro ven un pouco nese ambiente, que agora mesmo se está tentando facer unha revisión dos últimos 30 anos de política lingüística, a meter o dedo un bocadillo na saga e facernos moitas preguntas. O libro, a verdade, é que é moi fácil de ler, fai un impecable análise económico, digamos que da posibilidade estratégica desde o punto de vista económico e lingüística da Galiza, que alén diso, a través de textos e entrevistas, nos conta todo tipo de anécdotas, como, por exemplo, banqueiros defenden a utilización do galego como a lingua franca internacional alén do inglés, que se comunican con galego alén das nosas fronteiras, como se establecen paralelismos, por exemplo, entre o que aconteceu entre o galego e o portugués, e o que está a acontecer o día de hoxe en tempo real entre o catalán e o catalán e o valenciano, por exemplo. Nos conta como, por exemplo, no Museo da Lingua Portuguesa en Sao Paulo, ali teñen os poemas de Martín Coll das ondas do mar de Vigo, como os primeiros instrumentos que chegaron ao europeos que chegaron ao Brasil, por exemplo, foron as gaitas. A aventura internacional do cantor Andrés do Barro e Cirramán de
de músicos brasileiros nos anos 70 e todo o que tuvo que lidar coa censura, etcétera, etcétera. Nos conta tamén como por exemplo a Google, desto nos falará Pichel, que non sei que non propositado, pois chega a conclusión de que galego e portugués son variantes da mesma lingua. Nos conta tamén como a profesora de formación da Unión Europea reflite de por que na Galiza non se chega a, digamos, con un acordo colocar na norma, non se extranos a portugueses e galegos, non sei, un fin de anécdotas que fan deste libro, pois, a verdade é que entretenimento puro e formación intensa. Se me permite un pequeno contributo por parte dos autores, o quería dicir é que este libro realmente nos vai refletir sobre algo que nos acontece a galegos e galegas moitos días, pois simplemente cando vamos ao supermercado e apañamos produtos como pode ser o coco rolado, o zumo de pesego, a farinha integral, a leite en pó, produtos que en ningún dos casos os seus nomes son produto do subsidio do galego para que sexa implementado no mundo privado, sino simplemente que é un produto ibérico e polo tanto ven ou vai para Portugal. En ese caso pois non é unha esquizofrenía, sino simplemente que a nosa lingua, como decía o grande Castelao, pois é extensa e útil. Todo isto confronta pois con 30 anos de esa filla que é a normalización lingüística, filla da transición, que sigue transitando pola teoría de que a nosa lingua galega é apenas unha lingua autonómica e que despois desos 30 anos iso se mostra a todas vistas como un grandísimo erro. Pois, e máis, deixo Manuel César que pase pois, a falar de ben, pois moito obrigado pola presentación. Nada, e moito obrigado a todos vos. Si, tedes aquí sitios. Moito obrigado a todos vos por estar nesta magnífica libraría un día como hoxe. E nada, eu simplemente non son o autor do libro, son o coordenador, pois o que contactei cas persoas e que un pouco tamén redactei pois as entrevistas que se fixeron e coordenei, digamos, o traballo, non? Eu traía aquí unha presentación pois en PowerPoint. Entón eu a introdución que fago do libro pois inicio con unha citación dun amigo, Eugenio Outeiro, que tamén fixo parte do Consello da GAL pois, na anterior legislatura. Entón el di que o que realmente mostra o libro pois lle está ocultando o pobo galego, e que o pobo galego é digno para sabelo, non? Porque a visión que temos do galego é unha visión fechada, e o que queremos mostrar aquí é unha visión aberta pois, da nosa lingua, unha lingua que nos permite comunicarnos con 250 millóns de persoas, e iso o pobo galego non se lle suele transmitir, non? Entón, a filosofía que hai detrás é que nós non estamos aproveitando todo o que deberíamos coa nosa lingua. Nós temos unha vantaxe competitiva, se fose noutro sector económico, pois estaría explorada, estaría utilizada, etc. No tema da lingua, pois estamos, digamos, infrautilizando pois a nosa maior creación colectiva que é a nosa lingua. E todo isto tratámoslo de mostrar no libro pois a través de diferentes formatos, non? E falando con diferentes persoas. Eu digo que este é un libro polifónico, un libro donde pois como falábamos antes, pois intervé moita xente, eu acho que por volta de 23-24 persoas, e persoas de diferentes ámbitos. A maioría, pois, por exemplo, un día pasei o tempo de andar contando e poñerlle as profesións que tiñan ou que se dedicaban, a maioría deles dedicados á música, por exemplo, o que nos dá unha imaxe, digamos, aberta do que hai detrás, non? A xente da música viaxa, contacta con outro persoal, etc. É un mundo moi aberto, e teñen moi claro que a nosa lingua que non só se fala na Galiza, que se fala en moitas máis partes do mundo, non? Por outra parte, é un libro que ten diferentes formatos, non? No que é o propio texto, pois o libro comeza con relatorios, que son artigos escritos por persoas pois de diferentes ámbitos, pois un economista, un enxeñeiro de telecomunicacións, unha filóloga, etc.
Entón, aí tratan diferentes cuestións, a veces económicas, outras veces máis vitais, non? Un segundo formato sería o tema das entrevistas, pois tamén preferimos entrevistar a xente, pensamos que era a mellor forma de que nos explicaran a súa visón aberta a nosa lingua, e tamén foi un segundo formato que utilizamos. E un tercer formato que utilizamos foi que persoas que usufruíron, digamos, o galego pois a nivel internacional, pois que contaran en primeira persoa como foi profesionalmente bo a cuestión de falar galego, non? Entón, eso sería un terceiro formato. O cuarto formato, para min non menos importante, ainda que non é texto, é os deseños. Os deseños do Xico Paradelo, a verdade que son magníficos, e pois, como teño escrito en algún sitio, acho que neste xornal, pois son un ase na lectura, un ase que nos fai pensar, que nos fai rir, que nos fai, digamos, reflectir sobre as cuestións que aparecen no libro, non? Ben, quería empezar, pois, por exemplo, ca xente cas persoas que tiraron proveito profesionalmente polo feito de falar galego, non? Entón, aí, quenes arrumaron emprego, quenes pois melloraron a súa posición profesional polo facto de falar galego, non? Entón aí, por exemplo, aparecen xente que, como digo, pois en primeira persoa redactou en que consistiu, digamos, esta utilización do galego e en que lle supuxo mellorar profesionalmente. E temos xente como un consultor pesqueiro que está nestes momentos traballando en Mozambique. El conta que el nunca estudou portugués, el simplemente chegou ali, falou galego, e con eso foi suficiente para encontrar un traballo de consultor pesqueiro e de facto segue traballando hoxe por hoxe ali, non? Pero de lado desta xente pois temos directores administrativos, por exemplo, traballando en Lisboa, ou xente que mellorou o seu posto de traballo, xa traballaba nunha multinacional polo feito de ser a única persoa na empresa que, para alén de falar castellano, falaba galego, non? Entón, a empresa quería abrir mercados en Brasil, pois foi a escollida, digamos, para ese posto, non? Pero tamén vemos que temos xente como actrices, hai unha actriz que está traballando en Brasil, unha mestra de danza tradicional que está traballando no Alentexo en Lisboa, non? E biólogo, o Miguel Conde Teira, que arrumou traballo en Portugal, pois, de biólogo, non? Todo isto, pois, é xente que recoñece no seu texto que non estudou portugués, simplemente co galego que falamos, pois, serviulle para mellorar o traballo ou encontrar un traballo, non? Eu isto relaciono con como está a situación económica nestes momentos no Estado español. Eu, nas miñas aulas no liceo, pois, cando mostro gráficos como este, pois, a verdade é que non me supoñe ninguna alegría, porque é unha situación que isto se traduce na vida das persoas. Vemos tasas de desemprego en España, pois, de máis do 26%, en Galiza de máis do 20%, e, sin embargo, pois, en países como Brasil ou Cabo Verde, aí Angola e Mozambique non teño dados, non aparecían dados no Fondo Monetario Internacional, non é que teñan tasa de desemprego cero, mas vemos que a situación neses países a nivel de emprego está moitísimo mellor. De facto, Angola e Mozambique, ainda que non hai dados, digamos, estatísticos oficiais, pois a Angola, por exemplo, levan emigrados máis de 130.000 portugueses nestes últimos anos. A Mozambique máis de 25.000 portugueses, xente cualificada, xente que está encontrando emprego, etc. Non? Como contrapartida desto, pois temos as tasas de crecemento do Produto Interior Bruto. Pois vemos que é o inverso de antes. Nos países onde o desemprego era maior, sin embargo, aquí a tasa de crecemento do PIB é menor. Tasas de crecemento negativo en España, na Galiza, etc. Sin embargo, en países de lingua portuguesa, pois vemos crecementos positivos e crecementos moi grandes, non? De facto, Angola é o país a nivel mundial que máis cresceu en termos medios
nestes últimos anos do século XXI. Pois nestes últimos anos Angola ten un crecemento medio de 12% do PIB, que é unha barbaridade. Vemos que en España o crecemento é negativo, non, por exemplo. Ben, este é un dos deseños do Xico Paradelo. Vedes aí un mapa mundi dado a volta, pois é un pouco a metáfora deste libro, non? De que temos que mudar a nosa visión tamén que temos da nosa lingua, non? Entón, cales son os números da nosa, digamos, do noso ámbito lingüístico do galego-portugués? Pois no número de falantes xa acabo de dicer que anda por volta de 250 millóns de falantes, non? De facto, nesta estatística do Observatorio da Lingua Portuguesa, pois o portugués aparece como cuarta lingua máis falada no mundo. O potencial que supón isto é impresionante, non? A nivel de superficie do planeta, pois os países de lingua galego-portuguesa pois son máis do 7% da superficie total do mundo, tamén unha porcentaxe importantísima. Se isto o traducimos a un mapa mundi, pois, por exemplo, unha das persoas entrevistadas, o profesor da Universidade de Santiago, Elías Torres, pois comenta na entrevista que, se miramos un mapa mundi, pois a parte esquerda do mapa, pois podemos nos mover de arriba a baixo, o que é isto, non? A metade esquerda, con 3 linguas, non? Co galego, que é a nosa lingua propia, co castellano, que está por todas partes, non? Todo o mundo sabe falalo, e co inglés, non? Co cal é unha, digamos, unha proporción do planeta tamén considerable, non? E unha cuestión que tamén convén ter claro. No que é a populación mundial, pois os habitantes, digamos, as persoas de lingua galego-portuguesa, pois andan por volta de 4%, 3,8%. O mesmo poderíamos decir da riqueza, do Produto Interior Bruto Real, pois tamén a riqueza que se xenera nos países de lingua galego-portuguesa, pois tamén anda por volta do 4%, unha percentaxe tamén considerable para o que é, digamos, todo o mundo, non? Ben, unha segunda cuestión que aparece no libro de persoas que tiraron proveito polo facto de falar galego, pois é no mundo da empresa. Aí aparecen, digamos, 3 empresarios, non? Temos aí a Xosé Ramón Picher, que aparece aí nunha das fotos. Temos a Jordi Ballera, un catalán que ten moi claro, directivo dunha empresa de comunicación internacional, que ten moi claro que aquí non estamos tirando todo o proveito que deberíamos tirar coa nosa lingua, e el na entrevista o comenta de maneira moi explícita. E o mesmo Nanchi López, que é unha técnica de comercio internacional, que comenta na entrevista que para o mundo dos negocios, para o mundo da exportación, pois falar a lingua dos países aos que vendes, que é importantísimo a nivel de dar confianza coas persoas cas que estás negociando, coas que estás falando, etc. Que é unha cuestión que no comercio internacional as empresas que exportan teñen moi claro. Tamén, neste caso, non é unha entrevista, é un relatorio, é un texto. Enrique Zaiz Ponte foi, agora está reformado, pero foi directivo do Banco Pastor. Era o directivo do Banco Pastor, director comercial, que se dedicaba a abrir as oficinas, por exemplo, en Portugal. E é unha persoa que fala perfectamente inglés, e pasoulle conta no relatorio que cando chegou á cidade do Porto, pois un directivo dunha empresa coa que iban a empezar a abrir negocios, pois díxolle por que non falaban en inglés, e respondeu yo Enrique e díxolle: eu no Porto non podo falar en inglés con unha persoa, eu teño que falar galego. E a partir de aí romperonse todas as barreiras que pudera haber, e pois seguiu, digamos, facendo a súa labor pois coa nosa lingua, non? Xosé Carlos Morel, pois é un director de exportación dunha adega de Ourense, tamén teno moi claro, exporta viños a Brasil, tamén toda a súa, digamos, actividade comercial pois nese gran continente que é o Brasil, pois
realiza en galego, comenta a vantaxe que supón falar a mesma lingua que unha potencia que sabedes que agora falase dos BRICS, non? De Brasil, de Rusia, da India, da China, non? E se engadimos un S, pois de Sudáfrica, non? Pois todos estes países que moitos xa son de primeiras potencias mundiais e outras van a ser en poucos anos, pois teno moi claro, non? Que falar a mesma lingua que o Brasil pois supón unha vantaxe impresionante, non? E despois temos a Raquel Bello, que é unha filóloga que xestiona unha empresa cultural en Santiago e tamén pois están abrindo negocios pois en Cabo Verde, pois a nivel de relacionamentos culturais, etc. E tamén pois fala nun relatorio, nun escrito, nun artigo que do libro, pois comenta toda a súa experiencia neste ámbito, non? Ben, isto, a Xunta de Galiza teno claro. Esta imaxe que tedes aquí está tirada da páxina web oficial da Xunta de Galiza, en concreto da Secretaría Xeral de Política Lingüística. E di a Xunta, di, o galego chave para os teus negocios no mundo. A Xunta teno moi claro, o que pasa que non o expresa coa claridade que o debería expresar pois a sociedade galega. Para os empresarios, esta campaña de que o galego é chave para os teus negocios está feita coa Secretaría Xeral de Política Lingüística e a Federación de Parques Empresarios de Galiza. O sea, en petit comité isto, pois parece que se fomenta, que se publicita, mas non chega a maioría da sociedade galega. Non sei vos se tiñedes coñecemento desta campaña, eu tuve que andar pesquisando para chegar a este coñecemento. Non é algo que saia nos xornais ni nas primeiras capas dos xornais, etc. Ben, ampliando un texto recollido desa páxina, pois di que no ano 2012, por volta do 15% das exportacións galegas, unha porcentaxe considerable, foron a eses países de lingua galego-portuguesa, non? E entón comenta toda a potencialidade que teñen eses países, esas áreas, e o que supón, tamén fala do crecimento, de Angola, non? O que supón en termos económicos falar a mesma lingua que eses territorios, que eses países, non? A Xunta, neste sentido, pois, debería facer moito máis do que está facendo, non? Axo, Ben, comentaba que unha parte do libro eran os relatorios, os artigos. Aquí, ademais dos que xa nomeei antes, do de Enrique e de Raquel Bello, pois, por exemplo, escribe xente tan importante como Xoan López Facal. Xoan López Facal é economista, enxeñeiro, e foi director financiero de Sodiga, que, digamos, foi a Sociedade de Desenvolvemento Industrial de Galiza, foi a entidade pública anterior ao IGAPE. É o artigo do libro máis en termos económicos, hai fornece dados de todo o que estou falando, e desde un punto de vista empírico é o artigo máis en termos económicos. O resto dos artigos, ainda que poderíamos pensar que estamos ante un libro de economía, eu digo tamén que é un libro cheo de vida, é un libro cheo de experiencias máis que de dados económicos. Temos un artigo tamén maravillosamente escrito por Xavier Alcalá, por o escritor, aso que de todos coñecidos, donde conta a súa experiencia tamén de enxeñeiro de telecomunicacións, que acaba a carreira, que sabe falar perfectamente inglés, pero que decide que o seu primeiro posto de traballo é Lisboa. E chegou a Lisboa falando galego, e a partir de aí xa empezou todo o que o seu relacionamento coa lusofonía, non? Un artigo tamén onde comenta que escribía naquela altura letras pois nos anos 70 que despois foron famosas, de Andrés do Barro, etc. Non? Un artigo tamén moi interesante. E tamén o de Santiago Lago, que mora en Vigo, é catedrático de Estrutura Económica na Universidade de Vigo. Tamén, ainda que se trata dun economista, tamén o artigo está moi enfocado o que son reflexións pois de tipo de que na Galiza non estamos tirando proveito non só da lingua, sino, por exemplo, das enerxías renovables. Somos potencia europea en enerxías renovables, non estamos tirando proveito deso, e de moitas máis cousas, e entre elas a nosa lingua, non? Tamén un artigo de reflexión, un artigo tamén, pois, para mí moi interesante, non? Dentro das entrevistas, pois, tamén falamos con Camilo Nogueira, que conta a súa experiencia no Parlamento Europeo, onde di que só fala o galego, e de que, por exemplo,
a él. Sabedes que por exemplo o galego, o catalán non son, digamos, o galego entendido desde o punto de vista, digamos, da normativa oficial, non é unha lingua oficial, é lingua oficial o galego portugués. O catalán non é lingua oficial na Unión Europea, nin o vasco, non? O galego portugués si o é, si temos esta concepción aberta da lingua. Pois el, todas as intervencións que fixas en galego, el tuveron as que traducir o resto dos idiomas oficiais do Parlamento Europeo, non desde o castellano como pasaba co resto dos deputados escollidos, eleitos no Estado español, non? E iso para el decía que era, por exemplo, os catalás sentían moita envexa dele, non? Xulio Ríos é o director do IGADI, é un instituto pois que fai estudos a nivel internacional e tamén comenta pois cal debería ser a estrategia de Galiza pois no ámbito internacional e tamén pois cal debería ser o relacionamento de Galiza con o mundo. E Elías Torres, profesor na Universidade de Santiago, tamén fai reflexión na súa entrevista sobre cal é o papel que deberíamos xogar coa nosa lingua, sobre todo pois no que é o ámbito da cultura, do turismo, etc. Ben, dixemos antes que o mundo da música é un mundo que é moi con un papel moi importante neste libro. Entrevistamos a Carlos Núñez, que era unha entrevista xa publicada no PSL, onde Pichel tamén tivo aí unha gran intervención, non? A Xurxo Souto, unha persoa tamén que conta pois experiencias moi interesantes. De facto, o outro día estivemos en Coruña presentando o libro con el, unha persoa maravillosa, como comentábamos tamén antes, e que comenta experiencias pois que non vou repetir aquí para non cansarvos, que se tedes oportunidade de ler pois facedio, porque vades pasar un bo rato. E Toñito de Poi pois tamén parece unha persoa que, digamos, podería non ter moito relacionamento co que estamos falando, sin embargo tamén contas experiencias moi interesantes, pois a partir da banda de Poi, onde traballa con músicos portugueses, e comenta que ali, pois cada unha vez que empezaron co grupo, ao final non se sabían quenes eran galegos, quenes eran portugueses, etc. Tamén experiencias tamén interesantes. E por último entrevistamos a Narf e a Uxía Señe. Narf, con Manecas Costa, pois é un músico galego, Narf, que chegou a ser número 1 na radio máis importante dos países lusófonos en África. É unha pasada, unha canción dun galego tocada con un músico de Guinea-Bissau, pois chegaron a ser número 1. Eso a maioría do povo galego non o sabe, e eles pois incluso foron recibidos polo goberno de Guinea-Bissau, tiveron unha recepción oficial, etc. Isto é unha persoa da Galiza que fala galego como nós e que triunfa no mundo, non? Ben, eu non vos quero aborrecer máis, e despois tedes algunha pregunta ou algunha cuestión ou algún comentario que facer, pois seguiremos aquí. Vou lle dar paso a Pichel. Obrigado pola vosa atención e polo vosso tempo. Bom, eu, antes de máis, depois de moitos anos, é a primeira vez que apresento algo na miña cidade. Levo moitos anos exilado e para mí é un grandísimo placer estar aquí convosco perto da parte da miña casa, da casa dos meus pais. Eu quería comentarvos, por un lado, como cheguei aquí e por outro lado, pois máis desde como entrevistado, como un dos entrevistado, pois falar un pouco da experiencia nosa na empresa, non? Entón, como cheguei aquí, eu, como calquer vigués, fun educado en castellano, non? Era o máis habitual. Mais aos 14-15 anos decidín cambiar de idioma, non? Porque son, como supoño que moita xente da miña xeración, xente que mantiña un contacto aínda co rural, non? Coa miña familia do rural, e tiña unha parte que estaba na cidade e outra parte que ainda estaba na parte na aldea. Entón a mí non me parece moi lógico ir á aldea e sempre ser ao raro, non? Falaba un idioma que moitas veces nin entendía e sempre era o marciano, e depois chegaba aquí e todo o contrario. Entón a cuestión é que a unha determinada altura decidín cambiar de idioma, non? Entón, cando decidín cambiar de idioma,
pois era un pouco extraño todo, porque o cambiar de idioma pois cambian todas as súas relacións, non? E iso, e depois por outro lado tampouco é que había moita xente que falase, por lo menos no ámbito no que eu estaba. Un pouco máis tarde ese cambio foi tamén por cuestións en parte de que me parecía unha perda cultural, non? Parecía unha perda cultural e creía que era o que había que facer, sen máis, sen darlle demasiadas voltas. O que sí tiña naquela altura era unha educación recibida nas aulas, como tiña todos os que estudábamos naquela altura, que o galego era unha lingua que se falaba en 4 provincias, e como moito no Bierzo e na zona de Asturias e tal, e ás veces vía pintadas con NHs por aí e dicía, isto deben ser, non sei, ponen bombas e cosas destas, non? Que é un clásico. Entón, a cuestión é que comecei, fixen enseñaría informática na Coruña, en Turquía, cando estiven ali, pois un día indo ao Porto, non sei se era Alfándega mesmo, indo ao Porto comprei un diccionario que me encontrei, que este de aquí, un diccionario práctico de inglés-portugués brasileiro, e había moitísimas palabras que eu buscaba aí, que estábamos na carreira e tal, que eu non sabía que significaban, pero meu pai sí que sabía que significaban, non? Entón eu non entendía nada. Como é posible que meu pai entenda a un diccionario de inglés-portugués de informática brasileiro e eu estudando galego non as entendía. A cuestión é que eran léxico rural levado ao ámbito da informática, non? Por exemplo, palabras como cabezallo dun carro, grade, que tampouco sabía o que significaba, unha reixa, non? Bueno, arás, non? Había moitas destas e eu dicía, ostra, un diccionario brasileiro aquí de tecnoloxía, meu pai sabe todas as palabras e non sei ninguna, isto aquí hai algo raro, non? Entón foi cando comecei a ser consciente e grazas tamén que contactei con unha xente a que o que nos contaran na lingua non era exactamente así, non era exactamente como nos lo tiñan contado, non era unha lingua só falada nas 4 provincias, tamén no Bierzo, senón era outra cousa, non? Tiña unha componente internacional, non só en Portugal, senón tamén no Brasil. Bon, anos máis tarde, a mí sempre me interesaron a linguas e a procesamiento de linguas e os computadores. Decidimos montar unha empresa que se chama Imagine Software e decidimos dedicarnos a dous ámbitos, basicamente, que son o ámbito da lingüística computacional, o procesamento de linguaxe natural, traductores automáticos, correctores ortográficos, todas estas cousas, e a videoxogos educativos, non? Eso era un pouco a idea. Entón, comezamos a facer moitas cousas para o galego, mas sempre empezamos a ter moito contacto con portugueses, con empresas portuguesas, con brasileiros, até que comezou, desde hai uns 4 ou 5 anos, coa crise e tal, puxose moito de moda o tema da internacionalización das empresas, non? Que aquí non hai moito no que comercializar e entón a xente comezou a ir fora. Entón eu xa tiña claro o que significaba ter unha lingua internacional, viver o galego como unha lingua internacional. Os relacionistas non somos diferentes que ninguna outra persoa, non temos rabo, nin cornos, nin nada parecido, simplemente vivemos a nosa lingua diariamente como unha lingua daqui, pero tamén da lá, o sea, nosa, deles, delas, todo o mundo. Entón, a cuestión é que cando fixemos a primeira misión comercial, que foi o Brasil, íbamos todo empresas TIC galegas, 16, a maior parte eran viguesas. A maior parte da xente falaba castellano. O chegar ao Brasil, ao aeroporto de San Paulo, ali en Guarulhos, os empresarios comezaron xa a falar galego, xa directamente. O sea, xa ninguén tivo que dicer nada, non? A media hora, nunha reunión,
os minutos de entre unha reunión había unha empresa de aquí de Vigo concretamente que vendía un bolígrafo que escaneaba textos a medida que se escribían, ¿no? Se escribían e escaneaba o texto. Cando entrou nesa reunión vendía bolígrafos electrónicos. O minuto vendía canetas electrónicas, ¿no? Por qué? Porque se non vendía. Caneta, curiosamente, é unha palabra galega. Está nos dicionarios galegos. Que se pasa? Que perdemos palabras continuamente, non? Os nosos avós tiñan unha riqueza de vocabulario moito máis grande que a nosa, e normalmente esa riqueza de vocabulario, cuanto máis riqueza, máis se percibe a visión internacional da lingua, non? Entón, iso foi o que unhas cousas que aconteceu ali. Pasounos tamén outra cousa, que foi que fomos o IGAPE, que tiña un bolseiro na Embaixada de España, ali en San Paulo, e foi a única reunión que tivemos en todo o Brasil en español. Non, de facto, foi moi simpático porque o director que levaba a misión comercial, unha empresa en Compostela, explicoulle a directora da embaixada en España, a agregada, non sei que nome ten técnico, dixolle, bueno, ya sabes lo del tema del gallego aquí, nuestras oportunidades, la ventaja competitiva, y a agregada da embaixada dixolle, bueno, si empezamos con el tema del gallego y el portugués, ahora mismo se acaba la reunión. Entón, cando te das conta, claro, por aí vamos ben, entón, por aí se acaba la reunión. Entón, esa mesma tarde tivemos unha reunión co IGAPE catalán que se chama COPCA, non? E o representante do goberno catalán ali no Brasil, que está noutra sede, que estaba en San Paulo, díxonos que bueno, yo no me quiero meter en lo que no me llaman, ¿no? Pero yo creo que con el gallego tenéis dos opciones, ¿no? O sea, o hacéis un gallego folclórico, con lo cual va a desaparecer, o hacéis un gallego global, con lo cual os coméis el mundo, ¿no? Entonces foi realmente outra, no mesmo día, por onde ir e por onde non ir. O que comentabas ti de Google. Bon, nos facemos traductores automáticos. Bon, fixemos con varias universidades e empresas que se chama OpenTrad. O traductor de Google, claro, non estamos probando os sistemas, non? Entón, probamos o de Google. Entón, eu estaba probando de Google, por exemplo, cando meteron o galego, non? Como lingua oficial de Google. Entón, puxen esta frase. Nas primeiras versións, agora non funciona, non o probéis. Na primeira versión eu falo galego, desde galego a inglés, e en inglés daba I speak Portuguese. Entón, eu comecei a probar a ver que pasaba aí con o traductor de Google. Deme conta porque continuamente saían cosas super raras, por exemplo, os pronomes enclíticos, os que van ligados ao verbo, que estaban ligados cun trazo, cun guión, non? E iso en galego oficial non dá. Entón, cal era a cuestión? O que fixeron foi coller textos, imagina, en inglés, textos en portugués, cambiaron a ortografía, non toda, e uniron, que xa teñan o galego. Cambiando de ortografía, tes o galego, non? Entón, bon, daquela fixeron un artigo que se chama Google é reintegracionista. Porque realmente foi espectacular. O sea, foi unha demostración tecnolóxica do que é unha variante do mesmo idioma. Son variantes diferentes dentro do mesmo idioma. Entón, esa é un pouco a miña experiencia. E para rematar, como comentaba Manuel, nestes momentos, isto que estamos dicindo xa non é unha fricada, non? O sea, é unha cousa cada vez máis asumida, sobre todo porque se ve que os resultados con outra estrategia máis fechada, pois non vai ben a cousa, non? Que eu non digo que isto sexa a solución para todo, non? Digo que é unha, desde logo, un cambio, unha viraxe que ten que ir acompañado de outras de accións, non? Para manter o idioma. Mas o interesante é que un grupo pequeno conseguiu algo bastante grande, que é 17.000 asignaturas dunha iniciativa legislativa popular, que para mí é increíble, e que conseguiu
que todos os partidos do Parlamento galego aprobaran cada un coas súas visións do mundo, mas aprobaron iso, non? E que agora está en trámite nunca mellor dito, de tramitar as enmendas e a partir de aí desenvolver decretos co cual, con un pouco de sorte, haberá portugués no ensino, o cual reforza o galego, haberá televisións portuguesas por canais digitais, o cual reforza ainda máis a nosa lingua e a nosa variante, a nosa forma de falar a lingua internacionalmente coñecida como portugués, que nós chamamos galego, e haberá pues, outra serie de representacións en organismos institucionais que eu espero que rompan de vez o cerco de tantos anos e que podamos salir disto pois de outra maneira. Sí. Pues ahora se abre pues, una ronda de preguntas. Quien quiera preguntar, ya sabe, aquí están los dos para contestar. Si callar fago unha para quebrar o seno, se callar alguén se anima. Como vedes vos que nos últimos meses o que aconteceu con Teresa Moure, que digamos que as claras pasou o mundo ao interaccionismo, incluso a entrevista de Suso de Toro, que nunca as claras, pues dixera un pouco cal era a súa actitud, incluso chegou a decir públicamente que a normativa oficial era, digamos, que unha certificación de derrota política en termos culturais da Galiza. Vos pensades que isto existe unha inercia imparável aí ou se callar pues, son refachos, non, de evento que non vai ir pues, a ningún. Como vedes vos? Sodes positivos en ese sentido ou vedes con certa prudencia? Eu penso con moito optimismo, non? Pois que autores como Sechu Sende ou como Teresa Moure, pois autores de suceso que estaban vendendo libros, eran dos supervendas, pois se pasen a normativa galego internacional, non podemos velo máis que con optimismo, non? E aí pois penso que hai esas persoas fixeron esa reflexión de que a súa lingua era algo máis do que lle estaban dicindo e do que estaban, digamos, da forma que tiñan de escrever. É o caso, por exemplo, de Suso de Toro, que aínda que non deu o paso, é unha persoa que sigo desde que comezou, porque é maior camín, mas eu agora estou traballando no liceo onde el deixou, porque Suso de Toro volveuse a incorporar agora ao ensino, mas el estivo, digamos, en excedencia moitos anos vivindo da literatura, e teño, agora xa se reformou tamén, un compañeiro de departamento del, mas ainda estive hoxe con el, porque tivemos a sorte hoxe de ter a Carlos Taibo dando unha palestra ali, e veu a escoitalo. Era unha persoa que tiña moito relacionamento persoal con Suso de Toro, e Suso de Toro sempre se recoñeceu reintegracionista, e de facto eu teño artigos guardados da Voz de Galiza dos anos 90 de Suso de Toro onde se recoñece. Que pasa? Que non deu ese paso, non sei que medo pode ter persoal o que sexa, non deu ese paso, mas ideolóxicamente teno moi claro, está convencido. Entón eu acho que isto vai a ser algo imparable, no sentido de que a xente vai se dando conta que o futuro galego vai polo camiño que estamos falando nesta mesa, acho. ¿Quieres representar a mí la opinión? Sí, o sea, non sei, crecer, a ver, que tampouco controlo da literatura, tampouco sei moi ben, mas sí que creo que é importante que a xente perda o medo e que se lance a esta estrategia que no fondo creo que é máis abranxente que a outra, non? Porque isto non é necesariamente só para un grupo determinado, para todo. Crecer, o que non pode ser é que un neno galego saia por exemplo, todo está pensando unha cosa. O sea, o que non pode ser é que un neno galego saia do segundo bacharelato actual cuns coñecimentos moi por riba da media de calquer territorio de España de portugués, por ter aulas de galego, que non teña ninguna titulación.
por exemplo, equivalente. Calquera galego, de feito, danse moi ben de paradoxas, non? Nas escolas oficiais de idiomas o portugués é lingua ambiental, que non é explicable salvo que recoñezas a unidade da lingua, porque aquí non hai 50.000 portugueses falándoche todo o día aos ouvidos, non, o sea, é imposible. Eso o que fai é que unha persoa que entra nunha escola oficial de idiomas para aprender portugués fai en menos cursos a titulación, non? Entón das estas paradoxas moi nosas, non? De, por un lado sí, por outro lado non, ninguén se aclara. Entón, todo o que se aclarar e sobre todo, experimentar, porque eu creo que aquí hai moito camiño para facer, crecer. É importante que Teresa Moure, que é unha bestseller dentro da literatura galega, que pase a unha ortografía internacional, mas é ainda máis importante que tamén venda fora, non? Eso é un desafío interesante. Eu creo que é o que temos que facer. De cara aos castelán falantes, non se estarán frotando as mans mentre as estas liortas co galego? Mentre non se entendan entre eles, a cousa está... Sí, a ver, unha pregunta. O que pasa é que eu creo que xa non estamos aí. Xa non estamos no conflito ese. Hai xerazóns novas, xa non se está nesa guerra. Non sei como se percibe aquí en Vigo, pero... Os oficialistas están, están por riba desto. O oficial é o oficial, non? Sí, eso é indubidable, pero eu creo que aquí a ILP achegou moitas posturas e achegou moito consenso, non? E iso pode ter efeitos nos próximos anos, non digo xa agora, pero, que sei, 5, 6, 10 anos, non? De feito, quen levou adiante a ILP e que levou ao Parlamento foi o PP. Claro, sempre dicindo, non ten nada que ver co galego, non, claro, non ten nada que ver co galego. Bueno, xa está. Portugués, lingua estranxeira. Non? Sí, claro. Cortan polos anos, sí. Sí. Mas o certo é que eu creo que agora xa non se está... Hoy, de facto, non sei, por exemplo, fago parte do Consello da GAL. A GAL nestes momentos non entra en ningún debate normativo ni axa que por exemplo, entrar nese tipo de cuestións tampouco vai solucionar nada. Nós temos que facer unha labor pedagóxica como a que se pretende neste libro e con outras publicacións, de darlle a visón ao pobo galego de que a súa lingua é algo máis do que nos din, e a cuestión normativa para nós, para mí polo menos, non é importante, non é o máis importante. Para mí é que a xente saiba que a súa lingua, pois, que lle permite facer cousas que están nos dicindo que non se poden facer. Cando a xente entenda iso, e de facto hai xente que xa está o vivindo, non? Pois a xente tomará unha decisión, como tomou Teresa Moure, como tomou Secho Sende, etcétera, etcétera. É que o que non pode ser é que xente como esa, que son supervendas, ou outra xente que non sexa supervendas, pois que non se poida presentar un premio literario porque non escreve na normativa que lle exixe. E por outra parte, esa xente tamén recibiu negativas de editoras que non vou nomear aquí, dicíndolle que non lle podían publicar os libros en galego e portugués porque eles eran patriotas. Patriotas de que? De que son patriotas? Entón, claro, é unha cuestión de opción, de liberdade, e de que cada un ten que reflectir e ver por onde van os tiros, non? A ver, iso, a xente, na miña experiencia, a xente castelán falante é moito máis receptiva a este discurso que o contrario, non? O problema temos aquí dentro. De facto, o que máis está en contra dun discurso internacional da lingua en xeral son a xente máis ideologizada co galego. A xente castelán falante é moi aberta. Eu non digo que mañán comezan a falar galego, tampouco son tan iluso, mas é moi aberta.
porque de facto Galicia é un territorio moi interesante porque é o único territorio do mundo onde se falan as dúas linguas románicas máis faladas do mundo. Non é outro. Quer dizer, ainda outro día un portugués ali en Compostela que me decía, no, mas nosotros tamén hablamos el castellano. E dixen, sí, mas non somos nativos. Que eche outro conto. Non? Entón, me dices que simplemente o tema de que tentando que di como membro do Consello Legal, tentando que di Manuel César. Agora mesmo penso que se debate o que di, pero xa non está un pouco aí. O que sí é certo é que isto non hai hipótese a dúbida que despois de 30 anos de normalización o tema non vai. Iso, calquera, digamos que si vamos a por isto en termos étnicos, por decirlo así, calquera persoa de diferentes etnias pode estar de acordo con eso. Non vai. E non acaba de arrancar. Entón, é dicir, nos anos 70 había certos consensos lingüísticos, e esos consensos lingüísticos, e iso además son factos históricos que moitas veces a maioría da xente non chega, se romperon porque a normativa que se utiliza na Galega Oficial ahora mismo partiu fundamentalmente do que aquela era a lengua popular, e se esqueceu de que pues había realmente un balón de oxígeno para a nosa lengua, propositadamente, e que hoxe en día hai un análisis, se pode falar de un análisis xeracional científico de que iso non funciona. Alternativas, algunha terá que haber, porque senón o que vai acontecer coa lingua galega que vai a morrar cun estatus de legalidade, entre aspas, vou a decir, morrará sin digamos que sin dar moita pelesa, e todo o mundo pode decir, no, pero que sin po. Entón, tamén hai que decir que moitas veces, porque o tema da realidade galega é un pouco estreita a veces os puntos de vista, que existen países que funcionan con dupla normativa, como pode ser o caso de Noruega, e o que si é certo que hai un exemplo que é moi similar ao caso galego é o que aconteceu co balón na Bélxica nos anos 70, onde se falaba unha variedade de holandés, onde ali así os políticos se reunieron, digamos que unha especie como de pacto de Estado, e dixeron, a ver, que facemos con isto? Nos vamos a falar, seguir falando exactamente igual, como falamos na rúa, na casa, etc. Pero como escrevemos as cousas? E é onde está a chave, porque o problema é que o español ten unha cousa moi curiosa, unha das poucas linguas que os grafemas se responden cos fonemas constantemente, que ni siquiera é iso certo. O galego xa non acontece. Entón, a nos teñen, digamos, que tatuado no noso sistema lingüístico, decir, que temos que escribir exactamente como falamos. Iso non é certo. Decir, unha persoa de Andalucía, por exemplo, di voy a casar, e non escribe casar, ¿no? Con ese ni con nada que se parezca. Decir, en francés hai unha serie de vogais que combinan, decir, tres vogais se acaban pronunciando como se fuera unha, e así sucesivamente. Entón, que non se escribamos, tanto esa como a normativa como outra, falemos de outro xente diferente, non quer dizer que non falemos como outra xente, coa mesma lingua que se fala en outros lugares do mundo. E aí onde está un pouco a debate. Calquer persoa que se expoña exactamente con isto. O problema do tema da iniciativa legislativa popular, o interesantísimo deso é que os galegos, se iso simplemente vai adiante, van a poder decidir por eles propios. Calquera persoa que chegue ao contacto, é dicir, nun grado de distancia moi próxima co portugués, moitísima xente, pois un deles, vai a chegar á conclusión que nos roubaron o noso patrimonio material. Porque é mentira. É porque alguén pode decir que é un artificio determinadas palabras que viñen da lusofonía, pero non son outras que veñen como as que sacaron galego da marquetería, como por exemplo Vilarrúa, ou colete, perdón, ou chaleque, ou cousas destas, sí que o son. Entón aí o debate a aproximar a xente portuguesa e despois cada un que saque as súas propias conclusións. A mí me parece que a iniciativa parlamentar, a iniciativa popular, en ese sentido, é unha iniciativa moi sensata, e que cada un vai a poder opinar o que se propio. Por exemplo, o tema malentendido da liberdade lingüística que pasou coa primeira legislatura de Feixóo como presidente. Que liberdade podes ter se non coñeces? Que a liberdade nace cando tes un coñecemento, se non o tes non podes exigir, só vas a poder escoller o que sabes. Entón aquí neste país pasa un pouco eso, que a xente quere escoller, mas non sabe toda a verdade. Entón, eso non é liberdade, eso é outra cousa. Nos poñemos, cando presentamos os libros do Galego unha oportunidade, poñemos uns vídeos que están moi guais, que é unha señora de Salamanca, que é dunha zona que eran zona portuguesa, mas que no século XIX
pasaron a ser do Reino de España, non? Que a la Medilla, chamamos, non? Entón unha señora, bueno, por tanto xa morreu, non? Bueno, ese documental morreron todos. De repente se les decía, cada vez que desgravar a alguén, a la vai. Entón, bueno, gravaron a tipiña esta. Entón, ela preguntanlle, e para que lle vale o que fala? Porque ela di, hola, me llamo Consuelo, soy española e falo portugués, non? Entón, está todo no internet. Entón, preguntanlle, e para que lle vale o portugués? Primeira cosa interesante, a tipa di que fala portugués. E eu, de verdade, tedes que ver o vídeo, dirías que unha é de Ourense ou de Lugo, unha señora, unha bella de Lugo ou de Ourense, non? Mas ela di que ela fala portugués, porque non ten ningún problema identitario económico, porque ela é de Salamanca, non é galega. Entón, que problema ten? Fala portugués, non hai problema, non choca coa miña identidade. Aquí un problema de identidade de nome, mas, claro, mas ten, como le chamas, non? Entón, e para que lle vale? Di, pois eu vou a Coimbra, vou a Lisboa, vou a Santiago de Compostela e falo portugués. Entón dille, pero os galegos falan portugués. Claro que falan portugués. É genial. Entón, con ese vídeo e despois ven a pregunta que é inevitable. Por que esta señora dice? Pois por que non pasou polo ensino galego? Entón non fai os cortes, o corte de arriba, de abaixo, do medio, de tal, non o fai. De feito, ti a un tamén a un neno, unha nena que non pasou por ensino, non distingue, non hai distinción, é como o castellano de Cantabria e o castellano de Andalucía. A ver, sí, fai diferente, teñen expresións diferentes, fonética diferente, palabras diferentes, mas son a mesma lingua, non? De feito, para explicar falantes así moi concienciados que tomaría, eu tamén o porque a única lingua que non ten cortes en toda a península é o castellano. Curiosamente. O sea, esa non ten cortes. Esa é todo la unidad total. O catalán ten cortes, o galego ten cortes, o asturleonés, bueno, 300 millóns de trillóns de cortes. O sea, todos os que non son castellano teñen cortes. Por qué? Que casualidade, non? De feito, o catalán é o único que mantén un pouco que non haxa tantos cortes. Por qué? Porque ten unhas elitas que defenden a súa lingua e manteñen unidades. A nós non tivemos nin elites e nos meteron o corte xa aí veña. Valença aí xa se outra cosa. Dividir e vencer. Claro. Pois se tes alguna pregunta máis, eu vos convido que votedes por menos un ollado ao libro, que está moi interesante e a verdade é que nutre. Pois nada, un aplauso por estas boas persoas. Para convertirte en Jesucristo. Hasta esa es. Una absoluta reencarnación. No vais a editar.